día para celebrar, estamos todos moi orgullosos. Bueno, unha que acaba o colexio, outro que acaba a universidade. Xa vos ides facendo maiores. Pero que dis, papá? Xa o medramos. E sabes como se consegue medrar sin facerse vellos? Que me dixeches fai anos, mamá? Amando os teus, disfrutando do teu traballo, escoitando de quen máis sabe. Clínica Dental Marcos Anache. 30 anos velando polo sorriso da familia. A ver, chicos, venga, seguid mami los pasos. Detrás mía, ¿vale? Detrás mía los pasos. Eran arredor das 6 da tarde cando os Reis Magos chegaron a Chantada. As inclemencias meteorolóxicas fixeron que este ano as carrozas tiveran que quedar aparcadas e as súas majestades apareceron directamente no lugar da cita, o contorno da Casa da Música e Auditorio Municipal. Alí agardábanos cas facianas de ilusión decenas de raparigos acompañados dos adultos. Unha pequena tregua das chuvias fixo que os animados magos separaran a entrada do multiusos, onde foron recibidos polo alcalde Manuel Varela e o concelleiro de Cultura Manuel Diéguez. Moitos paxes de curta idade e caras coñecidas acompañaron os reis dende a súa aterraxe na vila do Asma. Mentres agardaban en fila a súa chegada, os máis pequenos contáronnos o que esperaban destes máxicos personaxes. María, Cantos anos tes? 7. Bueno, contanos a que viñeches aquí. A ver os Reyes. Xa os viches algunha vez, seguramente, non? Sí. E como recordas ti que son os Reis Magos? Son vos? Sí. Cantas veces os viches xa? Moitas. Andrea. E este ano ves acompañando un pouco os reis, non? Polo que vexo, vestida. Sí. Estálos agardando aquí aínda. Sí. E ademais supoño que terás algunha petición para eles. No. Non lle pediches nada este ano? Pues no. E contanos por que decidiches vestirte de paxe e acompañalos un ratiño. Pois porque me gustan moito os Reis Magos. E iso de que chova é unha pena, verdade? Non poder ir con eles de cabalgata por a rúa. Sí. María, E cantos anos tes? 7. Eres de aquí de Chantada? Sí. E contanos que estás facendo aquí. Matar a Diego. Pero non estás esperando os reyes, entonces? Sí. Ah, vale. Este ano non puderon acompañarnos por a calle, que pena, verdade? Sí. Pero tes moita ilusión por velos. Sí. É a primeira vez que vais ver os reis? No. Xa os biches máis veces? Sí. Ti era a primeira vez que os vas ver? Sí. O ano pasado non os biches? No. Es a primeira vez que o veo en toda mi vida. E que lle vas contar? No sé. Queres ir a falar con eles? No. Solamente vengo para verlos. Solo queres velos. E non lles pediches nada este ano? Pedín. Que lle pediches? Por un videojuego y un juguete y nada más. E portaxeste ben, crees que cho van traer? Sí. Como te chamas ti? Diego. E cantos anos tes? 7. Tamén de aquí de Chantada, verdade? Pois moitas gracias. Sí, y soy amigo de María. Tamén puidemos falar cos que agardaban con máis ansia para ter un cara a cara cos Reis Magos, os primeiros da fila. Mario. E cantos anos tes, Mario? 5. Estás de primeiro para ver os Reyes. Sí. Sorte. Ya. Levas moito tempo esperando. Sí. Canto? 5 horas. Uf, entonces vanse portar moi ben contigo. Sí. Que lle pediches este ano? Pues lo de siempre, un traje del Barça entero. Sempre lle pides o mismo? Pues sí. E nunca cho traen logo? Sí. Cada ano vais crecendo e necesitas un traxe diferente, claro. Claro. Mateo. E cantos anos tes? 5. Entonces ti que lle vas pedir? Porque tamén estás de segundo, non? El megafón rojo. El? El megafón rojo con pistola y su espada. E crees que che van traer? No sabemos. Portaxeste ben? Entonces seguro que Un poco mal. E se traen outra cousa non importa. Las notas las saqué bien, pero bueno, estamos aquí esperando y es un aburrimiento. Non dan chegado, verdad? Enseguida chegarán. Ti como te chamas? Pablo. E cantos anos tes? 5. E que lle pediches ti? Aún no lo sé. Estoy pensando. E vas yo decir agora, vas falar con eles? Sí. Erea.
E cantos anos tes? 5. Contanos ti que esperas encontrarte ahora cando vexas os reis. No sé. Xa os biche máis veces, non? Sí. E que tal che caeron? Bien. Son simpáticos? Sí. Eu nunca falei con eles. Yo sí. Pois a ver se agora temos sorte e podemos falar con eles. Vale. Que lle pediches ti? Un bo parlanchín y ya no me acuerdo, pero hay muchas casas. Fran. E tamén estás dos primeiros. Sí. Contanos cantos anos tes, Fran. 5. E que lle vas contar aos reis? Que le voy a pedir el coche de policía con lancha. Porque queres ser policía? Sí. De maior queres ser policía? Sí. Despois sí que chegou o instante agardado, aquel no que os pequenos puideron subir no colo das maxestades e falarlle dos seus desexos. Melchor, Gaspar e Baltasar recibiron unha a unha as ilusións dos nenos, como cada noite dende hai tantos anos que nos visitan dende Oriente, unha noite que sen dúbida será de moito traballo para eles e de sonos e de esperanza para nenos e maiores. Vamos. Venga.